Nesta casa de Orria, no Concello de Río Torto, naceu en 1897 o poeta Abelino Díaz. Este foi o punto de saída do cento de persoas que participaron no segundo roteiro dedicado ao escritor. Nesta edición inaugurouse o primeiro dos chantos que sinalarán o camiño. O chanto xa foi daqui de, de da Orria, de onde naceu Abelino, eh, e significa o, este é o camiño da vida eh, que inicia Abelino aquí, baixo a protección da mai, intentando buscar a luz que buscamos todos a, no noso camiño da vida. E, entonces vai relacionado tamén co roteiro que temos de onde naceu o Belino, de aquí de Ahorria a Meira. Sendo fillo de máis solteira, a finais do século XIX, a súa infancia nesta casa non foi doada. Unha infancia moi humilde, con moi escasos medios, e na súa propia infancia creo que hai que buscar a, a as causas de que decidiese emigrar xa con, con 12 anos por primeira vez. E tratase un home humilde que se fixo a si sí mesmo durante toda a vida. O roteiro duns nove kilómetros levanos polos lugares máis vencellados tanto a obra como a vida do poeta na súa terra natal. Vendo a obra de Avelino descubres que realmente el a pesar de marchar definitivamente nos anos 20 de non volver nunca, pois nunca perdeu a, a conciencia e a querencia por, polo país. O principal obxectivo da ruta, que se pode facer tanto a pé como en bicicleta, é reivindicar que se adique o Día das Letras Galegas de 2017, coincidindo co 120 aniversario do seu nacemento. Fundamentalmente é polo tema de Abelino Díaz, para reivindicar eso que lledean un Día das Letras Galegas, a este autor que temos a medio camiño entre Santa Comba da Orrea e Meira. Pero esta iniciativa, promovida pola Asociación Cultural Abelino Díaz, ten moitos outros alicientes, como gozar das paisaxes da Serra de Meira, moi presentes na obra do escritor é moi suave. Moi boa, moi suave. levo ben, é moi bonito. Unir o ejercicio, unir a os veciños, isto é Está unha maravilla. Participo porque o meu marido foi naceu na Orre, onde naceu Abelino Belino Logo Díaz. E facía ilusión participar, entón é o segundo ano que participamos, é porque é unha ruta moi bonita. E, eh, bueno, e, eh, relación relacionaste cos veciños, pasámolo ben nunha palabra. Parada obrigada noutro dos puntos máis significativos do roteiro, a casa de Meira onde viviu parte da súa nenez. Os dez anos veus aquí para Meira con súa nai e viviron nesta casa. Aquí viviu de dos os dez aos os doce anos, que foi a primeira vez que emigrou. E despois estuvo en, hasta en Argentina hasta os seis anos. E volveu e viviu aquí despois dos 16 seis aos vinte anos. A entrada de Meira, os participantes na ruta marcharon pola rúa Sasón de charanga e con pancarta reivindicativa. E xa na plaza detrás da igrexia, música da terra para poñer o broche de ouro a este roteiro dedicado ao que na diáspora argentina coñecían como poeta de Meira.